O teu xacobeo naceu como unha iniciativa coa que dar voz á sociedade galega a hora de construir unha programación do xacobeo 21-22. As veces se pensaba que o xacobeo era algo que se facía fundamentalmente en Santiago, que ha metado o camiño, e que se facía dende a xunta imaginando nun despacho. E isto foi un auténtico laboratorio. Foi dar a voz a xente, as asociacións, as fundacións, as empresas, aos concellos, preguntarles que proxecto tedes, que, que vos apetece facer para o xacobeo que estea dentro de unos valores establecidos que o propio Camiño de Santiago ten, Nas súas dúas convocatorias achegase aos 600 proxectos cunha porcentaxe de execución que xa supera o 80% no conxunto das dúas edicións. Na provincia de Ourense, por exemplo, forman parte do proxecto iniciativas musicais como Musgo ou como Ouren Rock, pero tamén probas deportivas de promoción e posta en valor do patrimonio, a gastronomía ou a cultura. Os 59 proxectos que puseron en valor o que é a marca Sacobeo e, como decía Marco, marca eh, Camiño de Santiago. Tamén importancia, eh, como todos ben sabedes, son eh, de diferentes concellos, asociacións, federacións, empresas, pero tamén eh, dun carácter multidisciplinar, é dicir, de, no eido cultural, deportivo, musical, eh, todos sabedes tamén, a difícil situación económica que estuvo a pasar o sector cultural, musical, e tamén penso que contribuímos a través de unha iniciativa como esta pues a deixar eses recursos, como decía, eh, que teñan un rendimento social en, todo, en toda a provincia, neste caso que nos ocupa na provincia de Ourense, pero tamén a contribuir á recuperación económica dun sector tan castigado co, pola pandemia.